O Concello do Grove acaba de rematar a nova proposta do seu pexón. O equipo de goberno dá por finalizadas as correccións e adaptacións que a Xunta solicitoulles para que o plan fose viable. O alcalde da vila adianta que nas próximas datas o plan estará exposto na Casa da Cultura de San Vicente, na web do Concello e na propia Casa Consistorial. Os socialistas traballan agora nos informes internos para poder leválo a pleno. Que estamos no procedimento, no punto do procedimento de que temos que ter os informes internos, que sei que nos van levar un tempo, de urbanismo do Concello, de intervención e de secretaría, e cumplimentado todo ese procedimento, estaríamos en disponibilidade de levar o pexón ao pleno para a súa aprobación provisional. Aínda que fixeron as correccións, o Concello do Grove pode atoparse agora cun novo problema. Tanto Portos como Patrimonio trasladaron ao Concello dous informes desfavorables, requerimentos que, segundo o alcalde, chegan 4 anos fora de prazo. A lei establece que cada organismo que ti lle pides un informe ten 3 meses para contestarche. Sin eses 3 meses non che contesta, ti continúas co trámite do pexón. Eso é o que nos fixemos desde que entramos aquí no ano 2015. Que pasa? Que hai dous informes, un de Portos de Galicia e outros de Patrimonio da Xunta de Galicia, que foron solicitados en outubro de 2014 e foron contestados en xullo de 2019, prácticamente 4 anos despois. Unha vez aprobada en pleno a proposta do pexón, o Concello trasladará á Xunta a pesar dos dous informes desfavorables. Será a Administración Autonómica a que dé o informe definitivo para aprobar ou non o pexón do Grove. En caso de que non se aprobe, o Goberno de Cacabelos intentará chegar a un acordo coa Xunta para corrixir as diferencias. Se as negociacións fracasan, os socialistas recorrerán a vía xudicial. Nós o que esperamos é que se abra unha mesa de negociación ou de comunicación entre os técnicos para intentar solventar as diferencias que podan aparecer, pero dentro da normalidade da lógica e sobre todo da lei. Si por culpa de un informe que chega 4 anos tarde non cumple os plazos, a Xunta nos di que non nos aproba o pexón, aí sí que lógicamente tomaríamos e defenderíamos o noso dereito. Para coñecer a decisión da Xunta haberá que esperar. O alcalde non quere marcarse prazos, pero agarda que podan presentar a proposta en pleno en xaneiro de 2020.